Dei positivo, doime a cabeza, gorxa e teño mocos. Mas non quería estragar a racha que levo de 9 meses seguidos a publicar vídeo no canal sen falta un de cada 2 domingos. Entón hoxe traio un vídeo un pouco máis curto, máis rápido, mas aínda así traio vídeo. Hoxe vamos falar precisamente de 3 libros rápidos que podes ler cando estás doente. Mas antes de nada, eu son Neumático, no meu canal falamos sobre todo de literatura en galego, de música en galego e do colectivo LGBTIQA. Se aínda non vos suscribestes, que saibades que é completamente gratis e a min axúdame moitísimo a continuar creando conteúdo, e que saibades que se queredes apoiarme tamén economicamente podedes facelo no meu Patreon, onde xa hai moita xente inscrita a que lle teño que dar as grazas. Moitas grazas ao Son das Ideas, Pingando, Jon Amil, Guillerme, Hugo, Astro Xavi e o Pantoxo, pois xa están inscrites no meu Patreon axudando a que eu poda continuar creando conteúdos e desfrutando das vantaxes exclusivas que supón seren as miñas Patreons. Mas agora sí, como que 3 libros para ler cando estás doente? Que é iso? Pois os 3 libros dos que vou falar hoxe son 3 libros curtiños, mas que tamén abren a porta a reflexionar ou a investigar máis pola túa conta, e tamén os que podes parar, se precisas ir máis lento ou queres ir máis lento para desfrutalos máis. Mas tamén hai de dicer, se estades confinades ou estades tan doentes que non podedes achegarvos a unha biblioteca para lelos, unha libraría, na internet tendes completamente gratis, de xeito legal e en inglés, a banda deseñada Heartstopper. Xa falei dela en algún outro vídeo que deixo por aquí por se aínda non o vistes, mas penso que é moi axeitada tamén para cando estamos enfermes, é algo fácil, rápido e moi entretido. Mas voltemos aos 3 libros de hoxe. Como estamos no mes das letras galegas, pensei que o primeiro deles podería ser unha banda deseñada que se chama Florencio, precisamente. Unha banda deseñada escrita por Fernando Llor, debuxada polo alumnado de O Garaxe Hermético. Como dixen, unha banda deseñada, un xénero que moita xente lle custa menos entrar e que neste caso transmite un dinamismo, unha rapidez que moitas novelas non poden conseguir. E falo de que é axeitado porque estamos no mes das letras galegas, porque precisamente Florencio fai referencia a Florencio Delgado Gurriarán, o autor a quen se lle dedicaron as letras galegas este ano. En moi pouquiñas páxinas contanos un pouco da vida, da obra do autor e tamén do contexto en que lle tocou viver, un contexto que non é tan afastado e que é moi interesante, pois é o contexto da guerra civil, do exilio, inclúe poemas do propio autor. É dicer, é un libro moi fácil, moi rápido, moi accesível que nos serve para chegarnos por riba a figura do autor homenaxeado nas letras galegas deste ano e, como dixen antes, esta banda deseñada foi debuxada polo alumnado do Garaxe Hermético. E tamén é chulo que poidades coñecer esta iniciativa a través do libro, pois o Garaxe Hermético é a Escola Profesional de Banda Deseñada e Ilustración da Galiza. Foi fundada no 2012 por Kiko da Silva e nesta banda deseñada concretamente podemos ver o traballo de diferentes artistas, pois é unha banda deseñada colaborativa. Cada pequeno fragmento dela está debuxado por alguén diferente, cun estilo diferente, e podenos dar para coñecer precisamente persoas que están a facer banda deseñada aquí no noso país. Xa vos digo, todos os estilos son moi chulos, moi lindos e pareceme super interesante. Esta é unha publicación da Deputación de Pontevedra, entón se cadra é un pouco difícil de encontrar, mas de todos os xeitos, se queredes saber máis deste autor e por que foi homenaxeado nestas letras galegas do ano 2022, deixo por aquí un vídeo que fixen sobre el con algúns libros que vos poden dar para coñecelo. Dito isto, vamos pasar de banda deseñada a fanzine, concretamente fanzine poemario con Tabaco e Ansiedade de Marcos, @Trejollo. Este pequeno fanzine ou poemario, como a anterior recomendación, tamén ten unha linguaxe bastante fácil, en este caso bastante directa, é dicer, a pesar de ser un poemario, non abusa das figuras retóricas, non tenta incluir metáforas por facer todo máis complicado e que pareza máis culto, senón que en moitas ocasións parece como se estivésemos a ler as notas do telemóvel de alguén ou o diario de alguén, e non digo isto nun sentido negativo, senón no sentido positivo de que se nota que é alguén botando por fora, alguén que se está a abrir, alguén que está a ser completamente sincero. En este caso, esta sinceridade que nos pode axudar a entrar na obra é unha sinceridade que serve para falar da saúde mental, esta grande temática que eu tento reivindicar no meu canal. Neste fanzine poemario podemos achegarnos a temática da saúde mental falada nunha primeira persoa. Ao principio de todo, Marcos inclúe un aviso de conteúdo que me parece moi sensato e moi necesario, porque nesta obra falase de temáticas como a ansiedade, a depresión, a perda de peso, o suicidio ou as autolesóns. Para isto, o autor sérvese dunha imaxe que é a imaxe da espiral dupla. O curioso desta forma é que é como un laberinto que só ten un camiño de entrada e despois, cando chegas ao centro, ves que só ten un camiño de saída. A espiral é como unha viaxe pola doenza mental en que chegas ata o centro de ti mesmo, e despois, cando tocas ese fundo, tamén hai unha espiral de saída. Así é como podedes observar, o fanzine está dividido en dúas partes. A primeira parte, que é a parte máis da doenza mental, que se titula espiral de entrada, e a segunda parte, que é a parte máis de saír desa doenza mental, que se chama espiral de saída. Recomendo neste vídeo
porque os momentos de estarmos doentes tamén son momentos de parar, pensar como estamos. Poden ser vos momentos de introspección, mas tamén para reivindicar que a doenza non é só física, tamén existe a doenza mental. De facto, se gostades deste libro ou se gostades da temática da saúde mental, que saibades que Marcos tamén ten un podcast, Falar sen saber. Deixarei as ligazóns na caixa de descripción para que poidades escoitalo. E agora mesmo están a facer concretamente unha serie de episodios do seu podcast sobre a saúde mental, visibilizando diversas cuestións. E, por exemplo, se falan da bipolaridade, levan a unha persoa bipolar para falar con elos, que sempre está ben ter o coñecemento en primeira persoa. Por último, traio unha proposta ben interesante, o pequeno álbum de Nova York en inverno de Rodolfo e Priscila, a nova editorial galega. Esta nova editora, que acaba de nacer aí ben pouco, foi fundada por Carlos Meixide e Berta Dávila. E polo pouco que levan publicado até de agora, eu non lles perdería a pista, pois están a facer propostas ben interesantes e, como xa podedes ver, coidan moito a edición e teñen capas moi lindas e un estilo moi agradable. Este libro en concreto é un dos libros iniciais porque conforma unha carta de presentación da editora, unha carta ilustrada. O texto, que é moi curtiño, como podedes ver, alrededor de 10 páxinas, foi escrito por Carlos Meixide. Conforma, como xa vos dixen, unha carta de presentación da editora, mas tamén unha carta da viaxe a Nova York en que a editora naceu. E por último tamén é unha carta de amor. E en canto ao texto, algo do que tamén gostei moito e no que tamén nos podemos perder son as referencias cinematográficas e referencias de libros tamén, pois está plagado de referencias culturais que o enriquecen e que se cadra non coñecemos e nos poden axudar a chegar a, por exemplo, filmes interesantes que podemos ver tamén mentres estamos doentes ou sen necesidade de estarmos doentes. Vou vos ler un anaco do texto de detrás para que vexades un pouco que me refiro. Dous turistas tiran fotos, ámanse, descobren xuntos a cidade, ven caer a neve, deixan o seu rastro sobre ela, escriben e debuxan, pasean polas rúas e polos museos e visitan librarías infinitas na procura de edicións norteamericanas dos seus libros favoritos. Conversan sobre literatura e sobre cine. Fan memoria sobre a súa propia historia e pensan no futuro. Deciden que se cadra estaría ben e se cadra sería posible converterse en pequenos editores. Os debuxos, pola súa parte, son ilustrazóns que Berta Dávila fixo retratando a viaxe a Nova York. Para quen coñezades a súa escrita, os seus debuxos penso que van polo mesmo estilo. Son representacións simples e simple no mellor sentido da palabra, dicer que non precisan complicarse, mas que reparan moito nos detalles, nas cousas pequenas, concretas, que nos axudan a ver a cidade a través dos ollos da autora. Como vedes, é un libro en que a maior parte do conteúdo son debuxos e que pode ser lido moi rápido, mas tamén podemos parar moito en cada debuxo e perdernos neles. Dito isto, ya hai que coidar da edición, que eu cando comprei no Culturgal traía esta tarxeta tan linda da editora cun debuxo da propia Berta Dávila, que tamén teñen marcapáxinas con outros títulos que son moi lindos tamén. Dito isto, estas son as miñas pequenas 3 recomendacións de libros por se queredes ler cando estades doentes, aínda que se non estades doentes tamén podedes lelos. Un libro para descubrir unha figura moi importante das nosas letras galegas que pode darvos para investigar máis e para mergullarvos máis na súa figura. Un libro para visibilizar a doenza mental e para tamén facer un pouco de introspección, aínda que xa vos digo, hai avisos de conteúdo por algo. Estades moi sensíveis, non o leades. É un libro que é unha carta de amor, mas tamén é unha viaxe para vos perderdes nunha visón diferente de Nova York, no amor e nunha editora nova en galego que promete moito. Se gostastes deste pequeno vídeo ou gostades do meu conteúdo, podedes ir onde a caixa de descripción e deixarme un like, suscribervos, que xa vos digo que esas pequenas cousas parece que non mas axudan moito. E o máis importante, deixaime nos comentarios a vosa opinión sobre o vídeo ou sobre os libros se os lestes. Deixovos por aquí un círculo para que vos suscribades, que así é moito máis fácil. Algúns outros vídeos que tamén pode ser do voso interese para que aínda non marchedes e pastedes un anaco máis comigo no meu canal. E dito isto, un saúdo, até a próxima e vémonos o seguinte domingo, non, o seguinte, que lembrade, publico vídeo un de cada 2 domingos sen falta. Até a próxima!